O Belén máis famoso da nosa contorna xa está en marcha. Onte abriuse ao público a nova edición da particular versión que fan en Valga do tradicional nacemento. Que pasan cada ano e que ten aquí un fiel reflexo de lo que acontece, das cosas máis salientables que pasan pois tanto na política como na sociedade española. O centenar de pezas que o compoñen son artesanais e resultado do traballo dos membros da Asociación Amigos do Belén de Valga. Todos son xente do noso concello que lle dedican as súas horas de lecer, porque iso é nun horario de tarde cando fan e noite, e, bueno, hai unha felicitación total polo traballo que veñen facendo, porque eles o único que fan é facernos disfrutar aos demais. Pero, sin duda, non teño duda ninguna de que eles tamén disfrutan, porque ao ver de que referendado ese traballo que veñen facendo dende o mes de setembro, pois coa visita de tanta xente, pois a eles tamén lle enche, non? Dende o 80 aniversario do empresario Andrés Quintá e a colleita da oliva en Sete Coros, ata a exhumación de Franco, o xuízo do procés catalán e a aperta coa que Pedro Sánchez e Pablo Iglesias pecharon o seu pacto. Todo ten cabida neste Belén que conta con 24 anos de historia ás súas costas. Sí, a xente cada vez se multiplica, non? O boca a boca funciona perfectamente, tamén os medios de comunicación. Vos, pois, estades aí pois informando a todos, e iso leva consigo de que cada vez se entere máis xente. Moitos máis colexios de Galicia están visitando e reservando o día, que é proceso para eles, e, bueno, pois nós sentímonos encantados de que Valga sea outro dos puntos a visitar en Galicia. O Belén, que permanecerá aberto ata o 12 de xaneiro, foi o primeiro en ser declarado de interese turístico de Galicia en 2013 e conta co apoio da Xunta para tramitar a solicitude de interese turístico nacional.